Ola xente, que tal, como estamos? Benvidos e benvidas unha vez máis a Non Vale Furar, a nosa canle. Outra vez traendo este programa, este concurso tan importante, tan estresante para os concursantes e tan bonito para o espectador como é o noso Furimillón. Non Sí, si, Cabo? señor. E para nós tamén é moi divertido facelo. E hoxe ven a pasar un mal rato, a pasalo tamén ben, un invitado bastante especial, que non é outro que un compañeiro noso, que tamén está nas redes sociais, que ten unha conta de fútbol que se chama Bancada, moi popular. Sabes quen é este personaxe? Raúl, o noso compañeiro Raúl. Raúl Raúl a Liñares. bancada. Non sei Sí. como se apelida, para nós é Raúl Bancada. Sí. Para nós é Raúl Bancada. Raúl Liñares, Raúl o da Bancada. Un crack. Pois imos con ele a ver que nos di, non? Sí. Somos Dani Cabo. E Vieito Baliño. E isto é... O Furimillón. O Furimillón! Pois aquí estamos con Raúl, o da bancada, un dos homes que máis sabe de fútbol galego do panorama actual. Dalle a risa. Pero sí que é certo. Leva unha das contas máis importantes de fútbol galego, compañeiro noso, e bueno, todo un placer terte aquí, Raúl, de verdade. Que tal, Raúl? Bueno, eu estou encantado de estar, pero teño moito medo, Estás nervioso? moi nervioso. Estou moi nervioso. Crees que serás capaz de superar a Fran Cañotas ou a Rocío, que chegaron moi lonxe? Non creo, pero digo que se o supero tendrelles que quitar o posto, non? Cambiarán moi na televisión de Galicia, que credes? Pois non o descartes, Deberían. A verdade é que é unha, bueno, partido complicado, son dous auténticos transatlánticos, pero ollo, Fixeron moi ben. pode ser dar sorpresa. A primeira faciliña, Raúl. Que futbolista fichou esta tempada polo Real Club Celta de Vigo? A. Denis Suárez. B. Renato Tapia. C. Pablo Rei. Ou D. Doraemon. Vale, pois eu penso que foi Doraemon, non? Marcamos D. Doraemon. Non, vamos a marcar Renato Tapia, pero teño dúbidas. Marcamos Renato Tapia, cas dúbidas e acertaches. Tiñes o comodín tamén, pois podías utilizar, Moi ben, que na primeira pregunta utilizar o que mal, Era Renato Tapia, sí señor, facilísima. Primeira para ir quentando. Imos que a segunda. Moi ben. Ben. Imos que a segunda, pois. A segunda di así: como se chama o campo onde xoga os seus partidos o Estudiantil esta tempada? Recordamos que era o Concello da Estrada, pasouse para Santiago, cambiou de campo, polo tanto. Opción A, Vero Boquete. Opción B, Tiki Taka Stadium. Opción C, Santa Isabel. Ou opción D, Susín Lobato Arena. Pois mira, vamos a marcar Santa Isabel, e máis xa os teño visto eu dende o lado, dende o pabillón. Claro. Non sei se coñecedes, que ando moi metido no Santiago, e teños visto dende ali, teños visto xa. Sí. Pois efectivamente, opción C é correcta, o campo de Santa Isabel, campo histórico, campo que, por exemplo, foi onde conseguiu a AS de Compostela o seu primeiro ascenso a segunda e a primeira división tamén, me parece. Así é. E de feito as imaxes que hai nos documentais son moi chulas, tío, dese ascenso. Cambiaron fai pouco o céspede, se non recordo mal. E quedou, pero fenomenal, O sea, agora é un campazo. Sí, antes deixaba bastante que desexar, eso tamén hai que dicir. Sí, pero teño falado con colegas que xogaban ali e tal, e dime que agora pois que está perfecto. Ahora recitar. Que mete hasta ganchas de meterse a xogar. Claro. Imos ca terceira e xa pasaríamos a nivel alevín, Raúl. Estás a tope, Que alcume de animal ten o porteiro da SD Compostela? A. Tigre. B. Porco. C. Pato. Ou D. Ornitorrinco. Sí, señor. Pato. O bo de Pato Guillén. Marcamos C. Pato, é correcto, Raúl. Moi fácil. Non te quixerás. Por ahora no. Superadísimo este primeiro nivel, Benxamín, que sensacións te deixou? Imagino que sin maior complicación, salvo a primeira, que tuveches aí algunha dúbida co de Doraemon. Sí. Bueno, estou igual que o principio, ahora mesmo, sabes? Nah, ainda me duran os nervios.
Isto... A ver se vamos pasando ao seguinte nivel e así se me vou aclimatando máis, xa... Nivel Alevín. Moi ben, Pero pouco a máis pouco, increscendo. Perfecto, imos logo co seguinte nivel, nivel Alevín, recordamos outras 3 preguntiñas. E a primeira di así, pregunta número 4. En que país naceu o defensor do Racing de Ferrol, Jefferson Quintana? Opción A, Ecuador. Opción B, a Unión Soviética. Opción C, Sudán do Sur. Ou opción D, Uruguai. Pois vou marcar a opción de Uruguai. Opción D, Uruguai. Pois efectivamente é correctísimo, Raúl. Jefferson é un uruguayo, nacido en Uruguai. É dicir que cando fixeches esa pregunta, dixen, ui, espérate, non a líes. Claro. Pero bueno, ao final... Para eso están as opcións tamén, para eso están as opcións. As opcións quitaronche moitas dúbidas, Bueno. Sí. Xogadorazo, por certo. Sí, o tipo vai de cabeza, parece un avión. Cuidado. Tal cual. Sí. Bueno, pasamos a 5. Vai subindo o nivel porque ollo esta pregunta. Imos a terceira división, Raúl. Cal destes equipos non está no grupo de terceira que loita pola permanencia? Cal non? Vale, creo que se lle controlado, sabes? A. CS de Arzúa. B. Centro de Deportes Barco. C. Ribadumia. Ou D. Rápido de Bouzas. Cal non, dixemos, non? Cal non está no grupo da terceira que loita pola permanencia? Vale, contesto con medo a todo, pero vou dicir a opción de o rápido. Sí, non me mires con esa cara, Que queremos imitar ao mítico Sobera, ti. Marcamos sí, pero opción me medo e prefiero non mirarte. Marcamos opción de... correcto, Raúl. Rápido de Bouzas o que non está loitando pola permanencia. Xa ten garantizada. Sí, señor. Perfecto. Telo controlado. Obviamente. Bo equipo, o do Baltasar Pujales, campo complicado. Cando estaban aí entre Ourense e Clube de Fútbol, pensabas que iba a dar a sorpresa no Couto? Eu que o Rápido contaba con ele ao principio da tempada para estar máis arriba, incluso. Entón xa me sorprendeu de por sí que estuveran loitando por incluso ir a permanencia. Había moi bons equipos tamén, entón... Sí, hai moi bons equipos, dende logo. Pero fixo unha moi boa final de tempada, de feito. O sea, como que tardou en coller o ritmo, pero no momento en que colleu o ritmo empezou a conseguir os resultados. Ademais, son moi de un ucerismo, verdad? Dá má sensación, así de tipo moi correoso. Bueno, está ben o Rápido. Sí, dende logo. Había bons equipos, o que pasa que tamén o que pasaba un pouco nese grupo sur é que era un pouco unha lotería. Porque aí, se caías, por exemplo, no grupo norte, bueno, pues os equipos que tiñan un pouquillo máis, que se sabía de principio que iban ser a priori máis favoritos para estar arriba, ao final estiveron arriba. E no grupo sur foi totalmente unha ruleta rusa. Sí. E ademais, o formato de competición é o que ten, non che deixa ter unha mala xeira de resultados. Se comezas mal, logo só vas a arrastrar toda a tempada e foi o que lle pasou ao Rápido, ao fin e ao cabo. Sí, ao Rápido e incluso tamén ao Ourense. Bueno, dalle, sí, que se non liámonos aquí. Imos que sexta logo. Sí. Imos. Va. Pregunta número 6. Para a última pregunta do nivel Alevín. Raúl, estás a punto de ascender de categoría infantil. Cuidado. A puntiña, ainda estás os dous comodíns, se os queres utilizar. E a pregunta número 6 di así: cal é o nome de pila do lateral dereito do Arousa e irmán xemelgo do celtista José Fontán? Que hoxe, por certo, bueno, isto estáse grabando o día do Celta-Sevilla, posiblemente sexa titular. Opción A, Dani Fontán. Opción B, Javi. Opción C, Vieito. Opción D, Martín. Pues neste teño dúbidas. O irmán xemelgo de José Fontán. A mellor hai que tirar de... Como é o da Cella, Cabo? Como é o da Cella, Cabo? A mí non me sale, pues teño cara de paro. Podes repetir, que desea? Repite. Opción A. Opción A, Dani. Opción B, Javi. Opción C, Vieito. Opción D, Martín. Que dubidas entre Vieito e que máis? Todas, sí. Todas? Sí. Non estarás facendo a bella trampa de mirar no buscador? Non, a verdade é que... Ojalá, pero escoitaría iso teclado, taca. Pero como che sona máis? O sea, non che sona máis Dani Fontán, Javi Fontán, Vieito Fontán ou Martín Fontán? Dani Fontán é o que máis me sona. Dani queda moi ben con todo. Dani Fontán.
Sí. Recordemos que tes comodíns, non pequemos de... Que non quería gastalos tan pronto. O número de... Que che dicir, Raúl? O número de Rafa Sáez telo. Non. Non teño moitos números ainda, non ves a pensar. Manda un directo por Instagram. Sí. A ver. Dani, Vieito... Dani, Javi, Vieito ou Martín? Dani, Javi, Vieito, Martín. Dani, Javi, Vieito, Martín. Veña, vamos ao 50%. 50% usamos. Sí. Hai que darlle a máquina, entón. A ver que di a máquina. Doulle aquí xa a máquina. Dalle. Pois a máquina vai nos abarcar opción B, Javi, ou opción C, Vieito. Javi Fontán ou Vieito Fontán. Vaya, hombre. Para pasar a categoría infantil. Xustos que tiñas dúbidas, non? No, totalmente Dani. Dani Vieito. Pois Dani non é. Descartámoslo. Mima. Vaya desastre. Aquí pillamos. Non sei se marcar Vieito. A ver, por estatística pódese sacar un pouco. Vieito somos poucos, Vos pero sí. poucos. Veña, pois vamos a marcar a opción B, Javi. Marcamos opción B, Javi, logo. Sí. Seguro? No. Pero sí, Pois marca Javi. Veña, marcamos Javi. Pois efectivamente, Raúl, é Javi Fontán. Sí, señor. Lateral dereito do Arousa. Vieito Fontán. É irmán de José Fontán, non é Vieito Fontán, que daría ben, verdad, Vieito Fontán. Pero é Sí, Javi Fontán. Javi Xa me Fontán e facedes José dubidar, Fontán. tío. Cuidado. Eu cando me poño nervioso, tío, non... Pois non te poñas nervioso, porque Ves, estás no nivel infantil. Xa chegaches a infantiles. No, xa sei, xa. Dios. Co 7 aprobo, eso sí. Sí, outras 3 preguntinas. Imos pola 7, entón. Imos por ela. Onde naceu o mediapunta do Celta de Vigo, Brais Méndez? Me cago en hoste. A. Vigo. B. Catoira. C. Mos. Ou D. Pollo. Mima. Catoira, Mos, Pollo... E Vigo. E Vigo. Vale. Tes un comodín aínda. Recordamos por se... Creo que vou usar tamén aquí. Que pasa que a quen chamo eu? Esto nada, é de buscar en... Esto pon... Brais Méndez. Ou algún colega que tiñas do Celta. Sí, pero a cousa é que me collen o teléfono. Nada, pero ata que che collan, tes opcións. Nós non somos como na tele. Vale, veña. Vou chamar. Non somos como na tele porque non temos que pagar nós. Se deixáramos un para chamar, o mellor Non temos algo. nos portábamos tamén. Vou chamar a un amigo meu que se chama Jorge Espada. Jorge Espada, é do Celta, Jorge Espada. É do Celta. Jorge. Sí que ten un nome como de extremo zurdo, Jorge Espada. Sí. Sí. Sí, dianteiro rápido, extremo rápido e goleador. Ollo Jorge. Jorge? Mira, explícoche despois, vale? A ver, estou aquí nun concurso cos de Non Vale Furar. Estou facendo o Quen Quere Ser Millonario, que no, que yo copiaron aquí ao Furimillón eles, o Quen Quere Ser Millonario, digo. Bueno, é para que me respondas a unha pregunta, a ver se ti podes sabela. Tes tempo para buscala se fai falta, vale? Vale, estánme preguntando donde naceu Brais Méndez. É que estas cousas de fijarse é complicado. A ver, eso, podela buscar se che fai falta. As opcións eran Mos e que máis? Vigo, Catoira ou Pollo? Vigo, Catoira ou Pollo? Mos, Vigo, Catoira ou Pollo? Mos. A mí son Mos, sí, pero
Marcamos Mos. Marcamos Mos. Mira, chavales. Marcamos Mos. Pois marcamos Mos. E a resposta efectivamente, Raúl, é correcta. Era Mos. Brais Méndez Vale. Sí, que era. naceu en Mos. Que sepas que son 14 preguntas, vou na 7 e xa gastei os 2 comodines. Grande. Ni tan mal, ¿no? Pensé que sí que está mal, pero bueno. Venga, tío, gracias, chao. Va, Bo traballo de Jorge Espada. bo traballo, sí. Sí, señor. Bueno, Boa colaboración, a verdade é que sí. De sí, señor, Valeu nada, para tío. poñerse, bueno, acertar a primeira pregunta da categoría infantil, meterse xa de cheo na segunda, e aquí, ollo que xa... vas... ¿En qué, Sí, sí. ¿Qué número es este? Complica, A 8. A 8, vas contra Pues, todo, Vas a... Nah, ahora xa liei, ahora... A peito por todo. descoberto. Sí, A peito a descoberto. épica, buscando a épica. Totalmente. Sí, sí. Cuidado. O sea, A Caracán. faltarían Caracán. máis 6, ¿no? Sí, efectivamente, Faltarían pero claro, che- son 6 que cada unha é como se fosen 10 das anteriores, porque... Claro. 6 é máis a última. Viva. Pero bueno, eu dalle sei, feito. Non isto do Furimillón está feito para as grandes xestas, Raúl. Isto é... O sea, se Pero- ganas hoxe, se ganas en estas condicións, é Sería totalmente épico, de tolos. Sería épico. Así que, moita sorte. Sería Adiante. epiquísimo. Pero bueno, isto xa é complicado, Imos. Pregunta número 8. Quen é o equipo máis goleador no que vai de tempada na terceira división? E as opcións son: opción A, Club Deportivo Estradense; opción B, Bergantiños; opción C, Somozas; e opción D, Pontellas. Vale. 1, 2, Vale, 3, responda outra vez. Bergantiños, Somozas ou Arenteiro eran as 3 primeiras, ¿no? No, Estradense. No, Estradense, Bergantiños, Somozas e Pontellas. Estradense, Bergantiños, Somozas. Vale, a ver, é que ahora fazme dudar co Estradense porque nas últimas jornadas estuvo metendo moitos goles. Pero eu fixera unha estatística desto para a bancada. O que pasa é que o fixen antes de rematar a primeira fase. Estradense... Non sei se era Bergantiños que era. Estradense cantos gols marcou estas dúas xornadas? 5 e Sabes? 4. 9. Fixo 9 nunha xornada. O sea, nas dúas primeiras da segunda fase. Son moitos goles. Son moitos Son goles. moitos goles. Son moitos goles. Son moitos goles e ademais sí que fixo varias jornadas así xa metendo tamén os cantos. Bo equipo Estradense. Cuidado. Bergantiños e equipo- Somozas tamén son equipos de goles, pero... Sí. Eu penso que vou marcar o Estradense. Pero estou dudando. Marcamos Estradense. Bergantiños, Somozas, Estradense. No, espera. Ti non te fías Deixa das pensar. nosas caras, Tío, que... Non te fíes de nada. Intento mirar non te o fíes de mínimo nada. posible. Intento mirar o mínimo posible. Canto máis as miro, máis subido, tío. Mi mati. A ver, o Estradense que ten a Brais Calvo aí metendo moitos goles, 11, creo que leva. 10 ou 11. 10, creo. Creo que 10. Patoulle Juanín Sí. este finde. Claro, é que entre eles se levan casi 20 metidos. Veña, marca Estradense. Se perdimos, pois perdimos, xa está. Que había ito Non neta. pasa nada. Marcamos opción A, Estradense. Se está aquí, Estrada- ademais, é pa despistar, fijo. Ou non? Bueno, estaba o Pontellas tamén. Claro, bueno, pero Pontellas é pa... O poñer un pouco máis fácil, pois poñemos o Pontellas. Pero eu prefiero que Estradense mételo para despistar. Pa... Que o Pontellas. Marcamos Estradense, claro. Esas caras Marcamos son Estradense, de... cuidado que nos F. empezamos a xogar. F en los Empezamos a xogar comentarios. as verdadeiras castañas. F... Chicos, deixade F por Vídeo a corto. bancada. Vídeo corto. Vídeo corto. Pois efectivamente, Raúl é o Estradense, sí señor, o equipo máis goleador no que vai de tempada, leva 44 goles por 41 que levan o Bergantiños e os Somozas. Despois hai O sea, outros equipos como o Fabril que levan 43, me parece. Adiantounos o esta... Estradense- Sí, Adiantounos esta, claro, na segunda fase. exacto. Ao rematar a primeira era o Bergantiños, o que máis tiña, non? Sí, seguramente. Sí, claro, pero era o que falamos, solo con estes 9 goles Claro, de é vantaxe que son moitos goles. son moitos goles. Moitos goles. Bueno. Pois noraboa, Raúl, seguimos a peito descoberto. Cuidado, sí, a señor. novena pregunta, non cabe. Imos por ela. En que categoría estaba? Estamos en infantil. Estás en e infantil esta ainda.
é a última pregunta de nivel infantil, para pasar a cadete, que xa sería un nivel moi máis que aceptable. Así que non te quedes nesta, Raúl. E quedaríanche esta e 5 máis. Imos. Se acertas esta, xa afrontas o top 5 de preguntas Furimillón. Última pregunta a nivel infantil. Cal destes xogadores xogou ca camiseta do Deportivo da Coruña en primeira división? Cal destes sí que o fixo? A ver. Opción A, Queco Gontán. Opción B, Borja Valle. Opción C, Claudio Bobú. Opción D, Vicente Gómez. Casi diría que foi por Juan. Queco... Por descarte ou... No, entre Queco e Borja tú, pero... Bobú... Non chegou a O xogar Depor... na primeira división. Xa estaba en segunda. Cantos anos fai que o Depor non está en primeira? Un par de niños, 4 xa, non? Xa fai. Xa fai... É que pasa o tempo moi rápido. Catro, Estuvo cinco. 2 en segunda, este en segunda B... Claro. Sí, Fai 3. catro, sí. Son, o sea, 3 anos fora de primeira. Pero Bobú diría que estuvo en segunda división. Ou fichou a mitad de temporada. No, Bobú non penso que non xogou en primeira co Depor. A ver... Claro, é que xa non me quedan comodís. Esta era a pregunta de comodín, A partir de agora son todas preguntas de comodín, me parece a mí. Ou casi todas. Facemos unha excepción, Vieito, damos un comodín extra. No. No. Aquí é épico, No, confía en ti. non quero. Confía en ti. Non quero. Isto é Caracán, isto é... Certo. A parte é bonito Sí. tamén, é a Sí, épica. sí, Un isto é pouco moi épica do Furimillón. É que eu creo que vai quedar ben. Isto vai ser espectacular. Yeah. Confía en ti, Raúl. Confía en... Hacía falta un redoble. Un redoble, pero a ver, espera. Espera que vai agora a resposta. A ver, tes algún descartado? Pois Vicente o descarto. Por qué? Porque non me sona de xogar en primeira. Teño moito medo, tío. Só hai un. Que co Borja Valle... Cal é o que máis che tira? O que está Que xogou en claro primeira co Depor. é que todos xogaron en primeira, non? Sí, todos xogaron en primeira. Bueno, Bobú xogou pouco en primeira. Estivo. Pero xogou. Bobú non pode ser. Borja Valle. Creo que vou tirar por Borja Valle. Marcamos opción B, Borja Valle. Marcamos. Marcamos. Sí. Joder. Marcamos opción B, Borja Valle. A ver o que di. É correcto, Raúl, era Borja Valle. Era Borja Valle. É que ahora vou... E pasas a nivel cadete. Vou sí, cojonado xa, A remontada Sí. épica, tío. Isto é... Nada, digo, Vicente Gómez estivo con Las Palmas en primeira, chegou xa cando o Depor descendeu o primeiro ano. Despois Bobú chegou o ano pasado, creo a mitad de tempada. E despois Segunda, non? Queco, da mesma forma que Bobú, chegaron os dous xuntos, de feito, non? Ou equivócome, que chegaron do Málaga e do Celta, creo. Non sei. Bueno, do Celta ou do Leganés, non sei. Creo que sí, Mm. E Borja Valle xogou esa última tempada a primeira metade do curso. Sí. Sí, señor, nivel cadete. Moi ben, Bueno, xa estamos moi en ben. nivel cadete, o que sería cuartos de final prácticamente, queda cuartos semis e final, estás aí xa. O importante é que o aprobado teño, non? Sí. Nivel Sí, cadete está ben. Sí. Recordemos, Quen non se Nivel cadete está controla, ben, sí. Fran Cañotas chegou a segunda pregunta de xuvenil e Rocío chegou a Furiño. O sea, dúas máis, non? Sí. Bueno, Tres tres máis. máis. Recordamos, ahora hai dúas preguntas en nivel cadete, dúas preguntas en nivel juvenil e despois a pregunta Furiño, que é a pregunta top, a pregunta que nunca ninguén acertou. E non vai ser o Imos caso, pois con esta primeira pregunta de categoría cadete que di así, pregunta número 10 deste Furimillón con Raúl da bancada. Que dorsal levou Iago Aspas na súa etapa en Liverpool? Opción A, número 10. Opción B, número 14.
Opción C, número 9. Opción D, número 17. 10, 14, 9 ou 17. Creo que vou marcar Iago o Aspas no 17. Estaba Luis Suárez Claro. naquela. Luis Está. Suárez levaba o 9. Que non son moito de fijarme en dorsales, pero xuraría que pode ser que sí. O 10 non creo. Eu penso que vou marcar o 17. Xa está. Se perdo en dorsales, sinceramente, non... Quedo máis tranquilo, sabes? Prefiero, se de perder en algo, prefiero perder en cousas de tipo, vale, non me acordaba o dorsal. Pero eu penso que sí, ainda así eu penso que era o 17. De feito, na selección creo que levaba tamén ese, non? Na selección pode ser. Levou nunha convocatoria e levou ese dorsal. Pode ser que fora por iso, vale, que lle deran a elixir e dixeran, pois, o mesmo. O mellor porque Morata tiña o 9. Pode ser. Evidentemente, pode que estuvera collido o seu ou tal, pero dixo, veña, como o 17 está libre, xa o levei no Liverpool. Pero bueno, ainda así Pero claro, logo. Sí, a ver, claro, home, evidentemente, eu claro, nunca teño nada, Pero, pregúntasme a miña idea, claro, non o teño tampouco. Pero, de dicir algo, penso que sí que pode ser o 17. Marcamos o 17 logo. Veña, Ou queres dar outra volta? por que me dices? Pregunto, non sei. Eso está no guión tamén ou estás intentando axudar? No. Nunca se sabe. Repíteme os 17. dorsales. Estás-me facendo dudar. 10, 9... 10, 14 ou 17. 10, 10, 14, 9 ou 17. 10, 14, 9, 17. No, 17. 17. Sí. Ademais 14, non creo. No, 17. El Luis Suárez levaba o 9. 14, como se suele decir, mete man no cu e Pode retorce. ser. Exacto. 17, pois. Sí. Marcamos 17 logo. Veña. Dorsal 17 Iago Aspas. Sí, joder. Pois lamentablemente non era o 17, Raúl, Cadê? non foi o 17, O 9. era o 9, o número 9. Levamos 9. Levaba Luis Suárez o 7. Dorsal importante. Sí, sí. Sí. Pa logo a importancia Sí. que non lle deixaron mostrar o seu talento e... Sí, señor. sin embargo, levou dorsal. Porque el chegou un pouco ca vitola de fichaxe estrela, o que pasa que, bueno, despois tamén estaba Luis Suárez, Sturridge fixo moi boa temporada, quedou non Sterling. xogou moito. Había moi bo equipo, pero claro, Sí. Sí, talento señor. había de sobra. Pero sí, era o que dicías ti, o 17 levou na selección, entón sonaríache por eso. Claro. Sí, pode ser. Claro, A ver, entonces como queda a eso, yo clasificación? non... Rocío, 13 acertos, ti Ti quedas en 10, quedaste 9 acertos. 9 preguntas acertadas, 13, 12, pero 9. chegaches a nivel cadete. Quedaste na pregunta número 10. Nivel cadete. Non está Bueno. mal, non está mal. Eran Podía ser, no, de logo podía ser peor. De logo eran podía ser peor. difíciles. Sí. Bueno, Queres que non che sei, digamos- eran difíciles. Queres que che comentemos como Queres que che digamos as seguintes preguntas? A ver se adiviñabas. Bueno, veña. Imos... E a Furiño é imposible que adiviñes. A ver, como era? A que tres equipos tivo que eliminar o Coruxo o ano que ascendeu a segunda B? A ver, hai que opción. A. Oviedo, El Palo, Cartagena. B. Parla, Ollonesa, La Roda. C. Alcira, Gandía, Díter, Zafra. Ou D. Don Benito, Logroñés e Bea. E B, Sí. a opción B. Era, non? Opción, Era B, tío. A ver. Buah. Se chegas a Pues zafar mira, un, tío, mira, se tío. chegas a zafar un comodín e dis 9. Dios. Iban todas, tío. sí, sí. Buah. Eran Pois sí, aparte Mira. a ver, bueno, tamén hai que dicilo, que con presión, que para esa sin presión, presión, é difícil. Impresión é moito máis fácil, Claro, evidentemente, claro. Claro. Claro, Pero bueno, claro. para lavar a imagen un pouco sirve, Sí. sabes? E non sei se Sí, meterei sí, isto verdad no que moi vídeo, ben. ao mellor. Claro, non sei. Bueno, Que cabrón. Que tal a experiencia, Raúl? Gustouche, pasáchelo ben? Eu paso moi ben, sempre que colaboro ca xente facendo vídeos e tal, paso moi ben.
pero sí é certo que nos de preguntas ponme moi nervioso sempre. Sempre. Non foi para tanto, ao final. Non sei se viste ese directo con Terra de Goles, pero tamén tiña eu paso moi mal, paso moi mal con preguntas. Pois un placer terte aquí, Sí, no, por mí é un placer vir tamén, claro. Cando que irades ao meu e todo iso, estades invitadísimos tamén. Perfecto. Pois nada, Gracias, Raúl. Nada, gracias a vos. non estivo nada mal a participación de Raúl, non si, Vieito, non o fixo mal. Un cadete está bastante ben. Non o fixo mal, porque aparte, xa sabedes, o complicado que é someterse ás preguntas do Furimillón, moito estrés, moitos nervios, é complicado. E ao final, bueno, pois acadou unha posición boa, categoría cadete, non está nada mal. Foi unha pena que acabase cos comodíns tan pronto, senón ao mellor metíase aí arriba de todo. Podía dar sorpresa. Ao final quedou un chanciño por debaixo de dous transatlánticos como son Rocío Candal e Fran Cañotas, pero bueno, moi bo papel, a verdade, Sí, señor. de Raúl Bancada. Creo que nada máis, non Nada cabo. máis, o de sempre. Agora, como sempre, o de sempre. Dadlle like ao vídeo, suscribidevos a nosa canle, seguídenos en redes sociais, xa sabedes, sobre todo Twitter e Instagram, que son as plataformas onde máis contido subimos. Nada máis, vémonos nos campos, no vindeiro vídeo de Non Vale Furar. Onde seguiremos falando do fútbol que máis nos gusta.